ou che partir as pernas. Ai, non sabedes onde vos estades metendo, Andade con ollo, que son xornalista. Arturito Cameselle, que guapo, Olga, quen é Arturito? Este é un dos tipos máis cachondos de Vigo. Unha pena. Digo que unha pena porque Arturito é gay. Só quería que souberas que o de onte foi polo traballo. O presidente do Sporting emperrouse en ir ali e eu tiña que entrevistalo. Se lles parece ben, en canto cheguen estas copas, podemos comezar a falar de Urbano Puga. Arturiño, vouche dar un consello. Os tipos con complexo, pusilánimes e se media hostia como a ti viven moito máis tempo se son cobardes. Quedouche claro? Era teu pai, Mateo. Sei perfectamente quen era. Non estou falando dun pai que se esquece de ir aos partidos do fillo. Estou falando de Liscar. Pensa canto tempo vou tardar en atopar unha foto túa en algún antro de menores. Queres xogar os cuartos escuros conmigo? Xoguemos. Eva, perdoa, Eva. Agora. Nada, agora. Non, tranquila, non pasa nada. Como que non pasa nada? Quen é? É Arturo Cameselle, tranquila. Mira como me puxo. Case me mata. Veña, tranquila. É unha besta. Arturo, tes que tranquilizarte. Estás entre amigos. Quen foi? Quen che fixo isto? Paulo, non o presiones. Berta, por favor, déxame a min. Arturo, quen foi? Pero que non ves como está. Arturo foi Urbano. Cabrón. Temos que chamar a policía. Non. A policía non. Ten que verte un médico. Seguro que foi Urbano. Teño unha paliza, tiñades que ver como dixou. Ten dúas costelas rotas. E por que faría unha cousa así? Paulo. Fun falar con Urbano e díxenlle que o ia fundir. Pero como se che ocorre facer algo así, Paulo? En que lío te estás metendo? Eva, ese tipo chamou a miña casa para ameazarme, vale? Vale, moi ben, e agora que facemos? Case mata Arturo Cameselle por falar comigo. Agora témolo pillado. Urbano ten moito que ocultar. Tes que andar con cuidado. Crees que podes sacarlle algo máis? Sí. E agora onde está? No hospital, ingresado. Os médicos din que ten que quedar ali uns días. Fala con él en canto poidas, vale? E vai con moito cuidado, entendido? Bos días. Bos días. Hola, bos días. Andrés Maroto, un vello mariñeiro que se retira despois de 60 anos de vida no mar, desde que era pequeno. Toda unha institución. Tivo 3 naufraxios. Unha vez, dérono por desaparecido. Estivo 3 días nunha chalana, medio morto. Alex, encárgate ti diso. Leva a Lois a facedelle unha reportaxe. Non podo facelo outro? Non teño ninguén máis. A Paulo seguro que lle interesa. Paulo está liberado. Non sei, pero non vexe moita noticia. Un vello que se xubila, todos os días se xubila a cantidade de xente, non escribimos sobre eles. Parece mentira, Alex. Non ves que non se trata só dese vello? É falar da pesca de baixura.
Un mundo que se acaba, abandonado e esquecido por todos. Home, é que o que non ten sentido nestes tempos é dedicarse a pesca de baixura. Non é competitiva. E as leis do mercado son inexorables. Ves? Ese vello parece un símbolo de todo iso. Xente que arrisca todos os días a súa vida nun traballo que todos lles din que non ten futuro. Quero que fales de todo iso. É que a min as cousas do mar non me gustan moito. Xa, pero que aquí non se escribe só do que lle gusta a un. Alex, valo facer ben. A ti esas cousas danseche de maravilla. Como que irades? Que temos en deportes? Onde está metido Esteiro? Está facendo o que el chama unha gran reportaxe sobre fútbol. Sobre o fútbol, por favor. Que original. A reportaxe vai se titular 60 anos de historia do Cruzeiro. A que non sabes de que vai ir? Para la hostia, dos 60 anos de historia do Cruzeiro. Polo menos é unha boa noticia, porque últimamente o Cruzeiro non me dá máis que a desgustos. Non dixas iso, Varela, ti sempre fuches optimista. Esteiro, isto está mal, moi mal. Como perdamos mañá imos ao carallo. Se descendemos de segunda autonómica desaparecemos. A que aguentar, Varela, non podemos perder a esperanza. Ainda estamos vivos, ainda non perdemos. Hai que confiar. Nunca pensei que Urbano puidese ser un animal. Se lle meteu semellante malleira a ese pobre home que realmente está preocupado. Por favor. E ese Arturo Cameselle quen é? Traballa con Urbano? Non exactamente. Son socios. Non. Entón? Verás, Amelia, podría ser unha especie de mozo. Como que de mozo? Sí, de mozo. Polo visto, Urbano Puga é homosexual. Homosexual? Iso parece. Arturo Cameselle sí que o é. Está moi unido ao Urbano. Non me importa a vida privada de ninguén, E a de Urbano Puga tampouco. E como está Paulo? Desexando afundir a Urbano Puga. Libereino para que seguise con iso. Está seguro, Horacio? Temos que seguir con este asunto, Amelia. A ver onde nos leva. Que teña moito cuidado. Por suposto. Mira, eu se che digo a verdade xa non teño esperanza ninguna. Hai que ser optimista. Todos temos que arrimar o hombro. Cada un ten que esforzarse no que poida. O Gallego tivese tanta fe como a tío. Hai que ter confianza. Acordaste de teu pai cando rompeu a perna por 3 sitios e seguiu xogando como si nada? Meu avó contou unhas 1000 veces. Era cheo ben pequeno, lémbrome perfectamente. E dicía, non sei, eu non sou moi amigo de queixarme, pero para mí que teño algo mal na perna. E casi mete un gol. E acordaste tú a que dicía, Berráballe, nin se che ocorra sair do campo, que non volves a entrar na casa. Oh, que muller. Iso é sentir as cores do equipo, Cona. E seguiu xogando. Iso sí, quedou coxo para toda a vida, pero sempre dixo que pagara a pena. Non se rendeu. Por iso nós non podemos rendernos tampouco. Sabe lo que che digo, Esteiro? Que tes razón. Hai que ter esperanza, ese é o espírito do Cruzeiro. Aí falaches. Xa me estou emocionando. O Cruzeiro vai ir para arriba. Estou seguro que me chamo Varela. Mira, aí ven Michi. Este vai para a figura. É o mellor que temos, con moita diferenza. Presi, hai un pequeno problema. Non podo xogar o partido de mañá. E logo por qué? Porque comezo o meu arrasto domiciliario de cando me pillaron co hachís. Non podo. Sinte. Alex, levas todo o viaxe calada, estás ben? Sí, non te preocupes. Todos temos días. E logo? Nada. Pois eu estou encantado. Gústame sair da cidade, vir a este peirao, o mar. Xa vexo que estás moi contento. Sí. Mira, respira profundamente. Aire puro. Ola peirao. Unha mestura de gasóleo, algas podres, restos de peixe e pintura de barco. Nada de aire puro. Que tal, xefe?
Sabe onde podemos atopar a Andrés Maroto? Sodes xornalistas? Somos. Pois o Maroto non vai querer falar con vos. Non lle gustan os xornalistas. Non lle gusta a xente en xeral, pero os xornalistas ainda menos. Xa convenceremos para que fale con nos. Onde pode estar? Estará no seu barco. O cazador. O cazador. Vale, grazas. Veña, Alex. ...60 anos de historia, de sufrimento, de amor a unhas cores. Iso é o Cruzeiro. 60 anos de miseria, iso é o que é. Eu prefiro o Real Madrid. Que ten que ver o Real Madrid contigo? Pois que me gusta velo xogar e que gaña sempre. Ti non sabes o que dis. Iso que che gusta a ti, nin é fútbol, nin é nada. Só é mercado, puro merchandising, non hai imaxe ninguna. O que quero espectáculo, máis nada. O fútbol de verdade é o dos modestos. É xogar por unhas cores, representando a tua aldea, o teu barrio. Esteiro, iso só lles interesa a 4 tolos como a ti. Tes puta idea. O fútbol de verdade é ir xogar un día que fai un frío que queima, que chove a mares e que te metan unha tunda. Encherse de lama, e despois de todo iso ducharte en auga fría, ainda por riba que che coste cartos. Pois mira ti que mérito. É o sufrimento, é a suor, é ser parte de algo. É sentir as cores coas que xogaban os teus maiores cando ti eras pequeno, dixías, eu quero ser parte diso. Eu de pequeno quería ser millonario. Pois eu quería xogar no Cruzeiro. Mira, eu só che vou dicir 2 palabras. ¡Ala Madrid! ¡Alá ti! Qué bonito todo iso que acabas de contar. Non me estarás tomando pelo? Non, de verdade, estou emocionada. Ti sí que sabes, nena. Vas vir comigo. A onde? Todo iso que escoitaches, para vivir en primeira persoa. Vamos. Hola, bos días. É vostede Andrés Maroto? Iso é. Eu marcho. Pensa no que che dixen. Somos do Nordés. Estamos Non. facendo... Ainda non sei o que lle vou dicir. Non vos quero facer perder o tempo. E o que é máis importante, non quero que me fagades perder a mí. Non vou falar con xornalistas. Rematamos de seguida, para que a xente saiba como é a súa vida. A xente non lle importa nada como é a miña vida. Non só iso. Tamén nos gustaría que nos contase todos os problemas da pesca de baixura. Os problemas da pesca de baixura. E cantas semanas tendes para facer a reportaxe? Porque temos problemas de abondo para encher 20 xornais. Viñemos ata aquí para falar con vostede. E onde estades cando protestamos pola subida do gasóleo? Ou cando non nos deixan pescar en ningún sitio? Ou cando venden peixe de fora como se fose galego? Ou cando baixan os prezos? O Nordés falou de todo iso. Escribiron o que lles deu a gana. E se os xornais non lles interesa a xente do mar, agora a mí non me interesan os xornais. Como queira. A 405. ¿Cómo estás? Horrible, ¿no me ves? Toda la vida cuidándome, mira cómo me deixo a cara. Arturo, isto non pode quedar así. Tens que axudarme a acabar con ese cabrón. Mira o que me fixo sin contar nada. De que será capaz se che digo algo. Chamou a miña casa para ameazarme. Eu tamén teño medo, pero non podemos dixalo agora. Axúdame. E Urbano Pouga terá o que merece. Para ti é moi sinxelo. Ainda pensas que lle importas algo, pero non é certo. Se lle importases, non che faría algo así. Arturo, axúdame e que o pague. Podo axudarche.
estás disposto? Sí. Xa pasou a hora de visita. Marcho agora mesmo. Hai que desconfiar de todo o mundo. Aquí non podemos falar, é perigoso. Sabe Deus quen traballa para ele. Non sabes como é Urbano. Sei moitas cousas del. E teño as probas no meu bufete. Material que fun guardando por se algún día o precisaba. E mira, parece que ese día xa chegou. Tens que deixarme ver todo iso. Cando saia daqui ensinocho todo. Ese cabrón vai máis pagar. Alex, onde vas? Onde vou ir? A Vigo. A redacción. Viñemos falar co vello ese, el non quere falar con nós. Xa me dirás que facemos aquí. Moi bonito, Alex. Atopaste cun vello de mala hostia e se queres marchar. Non te entendo. Ese vello non vai falar con nós. Pero que prisa tes por marchar? Déxame a mí falar con ele, a ver se convenzo. Non che vai facer caso ningún. Xa veremos. Agora teño que facer eu o teu traballo, desde logo. Arias, Pillado, Piñeiro, Zarauza, Penido Méndez, Ares, Castro, Maía, Luque e Pombo. Tempada 60-61. Ese sí que era un equipazo. Gañaron 4 partidos seguidos. Aí queda iso. Mi má, 4 partidos seguidos da que la gañaron a Liga. Non, quedaron sétimos en segunda regional. Foi o posto máis alto que nunca chegamos. Ata estiveron líderes 2 jornadas. Foi glorioso. E ti viches xogar ese equipo? Non, non nasera. E mira esa outra foto. Ese equipo, tempada 63-64, foi o equipo que máis faltas fixo na historia da Liga. A xente viña con medo a xogar ao noso campo. Un pouco bárbaros, non? Pa, se cadra un pouco. Din que algúns até pedían extrema unción por se acaso morrían por unha entrada dura. Que tempos. Este equipo é a primeira lembranza que teño de cando era pequeno. E a pensar que todo iso pode desaparecer. Tanta épica, tanto sufrimento para nada. Home, Pedro, que faz? Ensinando esta rapaza sensible a historia do cruceiro. É unha pena que todo isto poida desaparecer, eh? Iso de que poida desaparecer non está tan claro. Estiven traballando. Xa sabes, eu tamén estiven arrimando o ombro. Ai, sí, que fixeches? Busquei unha solución para o noso problema. Mira que che gusta perder o tempo. É bonito, non? O que? O mar. Será. Un día de temporal con frío que manca, empapado de agua, non che había parecer tan bonito. Que cousas ten? Por que non quere falar con nós? Porque ides escribilo de sempre. E para iso non tedes que falar comigo. Podes inventar o que queirades. Vai quedar contento ca reportaxe, seguro. Na prensa só somos noticia cando hai un naufraxio ou unha desgraza. Senón non existimos. Entendo o que di, pero só queremos facer unha reportaxe da súa vida, de como vive o mar, que o saiba todo o mundo. Ti queres ir no barco, non, rapaz? Estaría ben. Ia sacar unhas fotos boísimas. Mañá facemos esa reportaxe. Pero facémola no meu barco, no Cazador. Ides pasar todo o día con nós. Non se vai arrepentir, xa verá. Falo ca miña compañeira. Saímos do porto ás 6. Se non estades en punto, marchamos en vos. Ás 6 da tarde? Eu pensei que saíamos pola mañá. Ás 6 da mañá. Ah, certo. Da mañá. O que eu dicía. Tive unha idea. Estamos conseguindo cartos de todos os nosos seareiros para axudarlle o equipo. Mira. Ben pensado, moi ben, Varela, hai que ser positivo. Que, para fechar os xogadores? Non, moito mellor. Para pagarlles unha prima aos xogadores? Mellor aínda. Para entradas por xereiros? Nada diso. Vai ser algo definitivo, xa verás. Ah, moi ben. Eu tamén quero participar. Non. Mellor non te involucres. Mantente a marcha, faime caso. Por que dixes iso? Por nada. E tranquilo. Teño unha solución para o noso problema. Todo vai ser ben. Está pasando aquí? É o mellor para o cruceiro. Ti deixame facer a mí. Vale. Sabes se sacan árbitro partido? Quitián.
Varela, non estarás... Mira, o que ten que ser será. Ten medo, non quería falar no hospital. Pero vou contar todo, que esta vez Urbano non se libra. Vale, pero non te lances. Vai a modo con Arturo. Que non, está moi cabreado, vai largar todo o que sabe. Mira, precisamos papéis. Non nos chega cun gay cabreado. O que queremos son probas. Mateo ten razón, sen probas non temos nada. Non vos preocupedes, vai nos dar o que queiramos. Agora esperemos que Urbano non acabe con Arturo. Hola, Arturo. Trouxenche os teus bombóns preferidos. Que fas aquí? Que vou facer? Veñote visitar. Non moleste a xente, home. Veña. Sí? Non a precisamos, grazas. Dixen que non precisamos a súa axuda. Mira como me deixaches, cabrón. Non quería facelo, sinto moito. Doiche. Tiña moitas ganas de verte, estaba preocupado. Preocupado? Non te quero ver fora daqui. Veña, Arturo, home, non te poñas así. Xa verás como todos amaña. Non. Non te quero ver máis na miña vida, Urbano. Arturo, home. A que viñeches? A darme outra malleira? E por que ia queres facer algo así? Non teño motivo ningún. Ou sí? Vaite, por favor. Está ben. Como queiras. Que mellores, Arturo. Veña, vamos. Doctor Bermúdez, pase por o control de enfermeiras da cirugía. Que, Esteiro? Como vai o cruceiro? Vai indo. Que pasa, Esteiro? Non abreche a boca en todo o camiño. Varela está montando unha boa. Que pasa? Que está facendo? Xa te contarei. Pois non sei que pode ser para que andes con tanto misterio. Son cousas que non pode saber calquera. Non sei, Esteiro, dime dunha vez, por favor. Varela quere comprar o árbitro do partido de mañá. O malo madrugar, pero de mañán vai estar moi ben. Non me digas que ti non che mola de ir no barco. Demasiado. Xa me dirás por qué. Sempre te apuntas a todo. Non sei que che pasa, Alex. Cousas miñas. Cousas túas. Estás negativa, Escoita, se tes medios no barco, dilo punto, non pasa nada. Vale. Non te preocupes, que se teño medo, avísote. Ata mañá, lobo de mar. Tes medo a marearte, Pero como que van comprar o árbitro? Fala baixo, non son cousas para andar aireando por aí. Pero iso é imposible. Que sí, faime caso. Ese árbitro Gitián xa tivo varias denuncias. Nunca se pode demostrar nada, pero é un vendido, sabe o todo o mundo. Pero iso non pode ser, por favor. Como que se compran árbitros en segunda autonómica? Que queres que o saiban todos? Xa, claro, por iso estaban xuntando cartos. Pois sí, parece que ao final o Cruzeiro se vai salvar. Han gañado o partido gracias ao árbitro. E ti que vas facer? Que queres que faja? Pois impedirlo. Teño as mans atadas, non podo foder o meu equipo de toda a vida.
E onde vai todo aquilo que contaches, Todo iso da épica da derrota, do sufrimento, das camisetas cheas de lama, de suor. Onde vai todo iso? Pois iso vais a perder como deixes que compren o árbitro. Sabela, o fútbol é así, que queres que faja? Non, o fútbol non é así. Ou ti polo menos convencíchesme de que non era iso. Sabela! Paulo, que pasa? Non dixeches nada en toda a cea. Nada. Paulo. Que non pasa nada, de verdade. A mí non me podes enganar. Que estás cavilando? Veña, contame. Estou preocupado polo tema do Urbano Puga. Crees que podería facerche algo? É moi capaz. Mira o que lle fixo Arturo. Berta, Urbano pode ser un tipo moi perigoso. Non lle podes ter medo. Se lle tes medo, gaña el. Non teño medo de que me faga nada a min. Por mí non te preocupes. Será que me faga algo nas pernas. Berta, non soportaría que che pasase nada malo pola miña culpa. Pero non podes pensar niso. Tes unha boa historia e podes meter no cárcere un criminal como Urbano Puga, xa está. Iso é igual. Non, non é igual. É xornalista. É a túa vida. Se non o fas, ias te sentir culpable. É eu responsable. Tes que seguir con iso. Ei, veña. Vale, sí, sí. Sabes unha cousa? Pois te moi sexy cando te preocupas por mí. ¿Ah, sí? Pero como que marchou? Non deu ninguna explicación, nin dixo onde ía, nin... Vale. Estupendo. Que pasa? Arturo Cabeza lle colleu a alta voluntaria. Os médicos insistiron para que non a collese, pero marchou. Colleuna igual. Tengo o móvil apagado. E onde se metería este tío? Ten medo do Urbano. Non sabes onde o podemos localizar? Ni idea. Sigue intentando. Tampouco creo que o tragas a terra, non? Quen sabe, igual sí. Ai, xa case o tiña. Tengo un despacho aquí cerca, vou ir a Tarín. Pois veña, sorte. Que sabemos de Alex e Lois? Van pasar o día no barco co mariñeiro. Seguro que Lois o está pasando de medo. Coñecendo, para el isto é como unhas vacacións nun cruceiro de luxo. O teu amigo non lle van quedar moitas ganas de volver a embarcar. Supoño que non. Ti non te mareas. Él seguramente sabía marear menos se vostede non andivese cambiando rumbo seguido. Non levarei 60 anos no mar, pero algo disto sei. Uf. Estás mellor? Creo que sí. Non. A ver. Respira profundamente. E non mires o mar. E ti por que non te mareas? Pois supoño que porque non é a primeira vez que vou nun barco. Encontraste mellor? Sí. Por mí non se preocupe. Ten algo salgado para darlle? Agora mesmo che traio un pouco de bacallao. Ti sabes moito de mar. Un pouco. Sabela. Ven que imos seguir co do cruceiro, ando. Se non queda outro remedio. Non queres vir? Preferiría quedar aquí. Onte estabas toda emocionada co do cruceiro e se posme esa cara. É polo de... xa sabes, polo asunto ese do que non podemos falar.
Sí, é porque ides comprar o árbitro. Queres falar baixo? Eu non vou comprar ningún árbitro. Pero vas deixar que faga. Que podo facer? É o Cruzeiro. E que é dos 60 anos de historia? Este asunto foixeme das mans. O que vai pasar é unha vergonza. Mira, imos facer unha cousa. Vou intentar falar con eles a ver se os convenzo de que non o fagan, vale? Farías iso? Sí. Estou moi orgullosa de ti, Esteiro. Non sei por que che fago caso. A ver que lles dixo eu a estes. Levo 60 anos no mar. Tiven 3 naufraxios. Unha vez deronme por morto, e cando me encontraron se me fixeran un funeral. Xa son anos. Desde os 13 anos. Empecé no barco do meu pai. El non quería que eu fose ao mar tan novo, pero eu escondíame para poder ir. Que malleiras me daba cando me encontraba. Pero eu seguía me escondendo. Ata que se decatou que non había nada que facer. O mar non puido conmigo, pero xa vai sendo hora de deixalo. Seguro que lle resulta duro. Eu xa non teño ánimo para seguir loitando. Mira, cada vez pescamos menos. Pois xa non me compensou sair a pescar. Por iso quedo na casa. E cando o gasolio estaba máis caro, non podíamos sair a pescar lonxe da costa porque perdíamos cartos. Tan mal está? Estamos abandonados. Ninguén fai nada por nós. Pois na lonxa, o peixe vale case o mesmo que hai 20 anos. E o petróleo vale 10 veces máis. Isto vai pro carallo. Que solución lle ve? E non lla vexo. Pero eu non son quen ten que buscala. Os mariñeiros fódenos por todos os lados. Os de Bruselas, os de Madrid, os de Santiago. Ninguén fai nada por nós. Todos son problemas. Cantos barcos quedan no seu porto? Pois cada ano somos menos. Hai 10 anos éramos 3 veces máis. E como non se pode pagar ben, a xente non quere embarcar. Que vai facer co barco? Mandalo pro despece. Non ten a quen deixarlo? Non quero deixarlo a ninguén. Non lle dá mágoa que o cazador non siga no mar? Ningún é. Que é o mar para vostede? Un cabrón de medo. Pero é a miña vida. Entendo. Ti tens que facer como se te mantiveses á marxe. Chámanlle ética xornalística. Ti non te preocupes, non imos facer nada. Claro que non. Nin se me ocorrería. Estou en serio, Varela. Mira, sei que no fondo estás completamente de acordo co que imos facer porque é bo para o cruceiro. Que non. A ver, se estás de acordo co que imos facer non digas nada. Chisco o ollo dereito. Estalo chiscando, non? Déxate de parvadas. Entón, que queres? Que perdamos? Que desaparezamos? Perder todo isto? Precisamente por todo isto non podes comprar o árbitro. Se o faz, todo iso pérdese. É que non entendes. Non. Como que non o entendes? Se comprades o árbitro, ides acabar con todo o que significa cruceiro. Claro, para ti é moi doado. E que dirían todos eses das fotos do que ides facer, eh? Pois daríalles vergonza. Hola, Eva. Sabedes algo de Arturo? Eu estou checando o seu despacho. Chamei aos seus amigos, pero non sabe nada. El segue como vil apagado. Espero que non lle pasase nada. Urbano é capaz de calquera cousa. Chámate cando saiba algo. Disculpa, este é o despacho de Arturo Cameselle? Era. Esteiro contou unha historia do seu pai de cando rompeu a perna e seguiu xogando. Que diría el todo isto? A meu pai non o metas nisto.
Diríalle que non o fixese. Pode que teña razón. Meu pai era un cabrón de carallo, pero no do fútbol era moi serio. A rapaza ten razón. Vou no dar todo polo equipo. Vou xogar o partido. E o arresto? Iso dame igual. Non quero deixar colgado o equipo. Meu pai e meu avó xogaron no Cruceiro. Os dous eran os ladróns e os delincuentes, pero para eles o Cruceiro era o máis importante. Aí falaches. Xa pensarei no resto despois do partido. Tede razón. Non podemos facelo. Non vou comprar o árbitro. Así se fala. Moi ben, xa verá como non se repite. Que presi, unha birra. Sácateme de aí, ningunha pinga de alcohol ata que remate o partido. Vou seguir guarre porque teño que entrevistar os restos do equipo. Ves, Michi? Estivemos a piques de conseguilo, Sí. Cago na rapaza. Pensei que non chegábamos nunca, Gracias por falar conmigo. Espero que lle gusto que publiquemos. Xa cho direi cando vexa. O meu neto Víctor. Víctor, estes son xornalistas. Hola. A ese sentoulle mal a brisa do mar. Avó, temos que falar. Agora non. Pensaste no que falamos? Non teño nada que pensar. Pero como que non? Deixame o bar. Outra vez con ese conto? Xa che dixen 1000 veces que non. Pero deixa mandar ao mar. Nin falalo. Prefiro mandar o barco para o Despece antes que deixarme a min. Escribe iso. O barco vai pro Despece e non se fale máis. Levade o peixe para lonxe. É hostia. Non hai maneira de convencelo. Quitei o título de patrón, quero quedar co barco, pero nada, non mo deixa. Fai ben, tío. Isto non é vida. Alex, axúdame a baixar, por favor. Hasta logo. Hasta logo. Bonito, O qué? Vigo. Extraño, caótico, confuso, desordenado. Vigo é así. Pero a min gusta. Imaginei que estarías aquí. Non sei onde pode estar metido Arturo Cameselle, busqueino por todas partes. Xa aparecerá. Horacio non sirvo para estar esperando que as cousas pasen. Pois nós non podemos facer máis nada. Todo isto é pola miña culpa. Paulo, non te podes sentir culpable. Claro, ti non o viches na cama do hospital. Non é o primeiro xornalista que ten problemas por seguir unha noticia da súa fonte. Quita iso da cabeza. Horacio non é tan doado. Pensa que polo menos, grazas a ti, pode que teñamos a Urbano Puga ben collido. Queda con iso. Veña, vamos ata a redacción. A ver se alguén nos conta algo dese home. Veña, Cruceiro, dalle, dalle! Dalle, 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 dalle! Cuidado, home, que xa vai quitar. Que non se quiten aí o balón, home! Pero quitadello, cuidado. Pero tradeñeiro! Vaya gol nos meteron. Ainda máis difícil. Moi mal nos vexo. Tens que entender o teu avó. No mar a vida é moi dura. A que vou facer se non? Sí, teño varios amigos que marcharon para Canarias traballar na construcción, para que agora nin traballe ali. Eu que non quero emigrar. Sei que este é o meu sitio. É normal que el queira algo mellor para ti. Sei que é un traballo duro, pero é o que quero facer eu.
Non che contou? Cando se agochaba para ir ao mar co seu pai, as malleiras que lle daba. Pero que seguía facendo o mesmo, non? Contou. Pois eu son igual que el. É a miña vida. Porque non podo entender. Ti de pequena seguro que quería ser xornalista, pois eu mariñeiro. Non. Eu de pequena tamén quería ser mariñeira. Foime caso. Se podes quedar en terra non vayas ao mar. Parece que sabes moito do mar. Algo sei, e non todos son cousas boas. Non. Eu vou ir ao mar, no barco de meu avó ou en calquera outro. E se non é neste porto será noutro. Pero el prefería desfacirse do barco antes que deixarme a mí. E non hai dereito. Ata logo. Ata logo. Alex, podemos marchar. Espera, teño algo que facer. Pois nada, non marchamos. Isto vai mal, pero se empatamos salvamos. Veña, un goliño, que só fai falta un goliño. Que sei, o que piten un córner, unha tarxeta amarela, un fora de xogo deses. Ti de fútbol non sabes moito, verdade? Non, moito non. Saber, a ti mellor cala a boca, que se dixeches antes bastante. Ala, o carallo a primeira parte. Veña, que igual remontamos na segunda. Que imos remontar, non hai nada que facer. Supermercado Fogo. Sinto. O mellor supermercado do Non tens nada que sentir, estou orgulloso da decisión que tomamos. O cruceiro desaparecerá, pero ímolo facer ca cabeza moi alta. Non digas iso. Non pasa nada, se temos que desaparecer, desaparecemos. É todo gracias a ti e a esta rapaza que me convencestes de que ia facer unha barbaridade comprando o árbitro. Grazas, Esteiro, de corazón. Non, eu non... Sí, Esteiro, imos perder, podemos desaparecer, pero imos conservar a nosa dignidade. É todo gracias a ti. Tintorería Stone. A tua roupa vai no agradecer. Cajo en tal. Pero onde vas? Veña agora, teño algo que facer. Número premiado no sorteo da rifa do Samón de hoxe é o 49. 4-9. Cando cheguei estaba todo desfeito. Parecía que alguén o estivera registrando. E nin idea onde pode estar, claro. No hospital non saben onde foi. Fun á súa casa, falei cos seus amigos e ninguén sabe onde se meteu. Hai que seguir buscando. Tedes ata a noite. Se non aparece antes da noite, hai que chamar a policía. Este non vai aparecer. Que mago, estábamos tan cerca. Sí. Onde estás? Ajá. De acordo, vémonos ali entón. Arturo Cameselle quere falar comigo. Que vai alguén contigo. Non, el quere que vaya só, Horacio. Vai con cuidado. Sí. Boas. Son o xefe de investigación do Nordés. O qué? Estou especializado en destapar a corrupción arbitral. Podemos falar? Agora? Sí, vai ser cousa do minuto. Cando me escoitas non vas querer esperar. É que non estou acostumado a que me fagan unha entrevista no descanso. Non é ninguna entrevista. E logo que? Non podes deixar que perda o cruceiro. Pero que está dicindo? Saia do vestiario. Como perda o cruceiro, mañá mesmo sae no Nordés que és un vendido. Teño probas. Probas de que? Hai 2 anos no Vilar contra o Calo, arbitraches descaradamente contra o Vilar, porque estabas comprado. Hai 1 ano na gimnástica contra o Marítimo mesmo, e hai moitos máis partidos. Pero todo iso é mentira. Iso é de menos. Cando sae no Nordés todo o mundo vai dicir que é verdade. E por que vai facer unha cousa así? Pensa nos teus fillos que van á escola. Os outros nenos dixéndolles que seu pai é un corrupto. Pero vostede está tolo. Sí, estou tolo. Pero como non fagas o que che digo, arruinote. E non vou descansar ata que non volvas a arbitrar ningún partido. Non entendo nada. Tiña un acordo co presidente do cruceiro e díxome antes que non fixera nada, que quería gañar polos seus medios. Pois agora cambiamos de opinión. Poderemos amañar isto, non? Pode que sí, pode que non. Depende de ti. Ti sabrá lo que che convén. Sí. Árbitro, xa estamos xogadores do campo. Vou.
Xa sei a que ves. Eu digoche que non. O rapaz quere ir ao mar. Non quero esta vida para él. Vai acabar no mar. No seu barco ou en calquera outro. E se escolle a vida que quere? Cando morreu a súa nai prometinlle que o ia cuidar. Se dixo que vai ao mar, vou faltar a miña palabra. Víctor é dos que levan o mar dentro, coñeces moi ben. Sei o que é perder a xente querida no mar. Acórdase do Cordelia, o barco que afundiu en 9 anos. Meu pai era o patrón. Es filla de Pepe de Vilar. Eu coñecía a tu pai. Era un bravo. Por que non me dixeches antes? Non me gusta falar diso. Meu pai tamén era así, moito tenchorado a miña nai para que colles un traballo en terra. Ele sempre dicía que era a última vez. Non quero que lle pase iso a meu neto. Faime caso, coñezo ben a xente como meu pai, como a ti, como a Víctor, todos iguais. Se no mar non podes vivir. Se non queres perder o teu neto, deixa que vai ao mar. Porque o mar é un cabrón. Pero é a súa vida. Di a Víctor que prepara as tazas para mañá. E que estea no barco ás 5:30. Vexo o momento de marchar de aquí. Non quero saber nada do mar en moito tempo. Moito me gusta este cheiro a peirao. Esa mestura de gasóleo, algas podres, restos de peixe e pintura de barco. Cala, muller, que me volven a saltar. Paulo. Como estás? Coñecín días mellores. Estiveches no meu despacho. Estaba todo revolto. Xa. Os homes do Urbano foron buscar todo o que o puidese implicar. O resto recollino eu. Decidín marchar. Marchar para onde? Non o sei. Lonxe, quero estar tranquilo. Veña, non podes deixar que saia co súa. Se soubese lo que che convén, ti tamén te apartarías del. Non, el nunca se vai atrever a facerme nada. Non o ves, Paulo. Non ves que Urbano é capaz de facer calquera cousa? Estás te metendo nun problema, pero eso xa é cousa túa. Foi un placer coñecerte. Tens que axudarme. Necesito saber máis. Créeme, canto menos saibas, mellor para ti. A tua vida e a dos teus corren perigo, Paulo. Dime o que saibas de Santiago Caride. Por favor. Está ben. Contareiche algo. Santiago Caride está vivo. Vivo. Como a ti e como a min. E onde está? Non o sei. Eles saben que che contei isto, son capaces de matarme. Pero tes idea de onde pode estar? Téñeno agachado. Ocúpanse del. Terías que investigar a súa muller. Ainda que penso que o mellor que podes facer é esquecerte de todo isto. Esquécete disto, Paulo. Arturo. Grazas.
Canto falta? Nada. Xa está rematando o desconto. Ese desgraciado síguese facendo. Que dis? Nada. Perdemos. Non hai nada que facer. Adeus, cruceiro. A vai resultar que é honrado ese mamón. Eu non entendo moito de fútbol, pero por mí que foi fora da área, non? Que saberás ti de fútbol? Era penalti claro. Sí, pero agora hai que metelo. ¡Vamos, Michi! ¡No podes fallalo! ¡Salvámonos! Que alegría, Moi ben, Esteiro, estou orgulloso de ti. Mira que demostrar aí que agradece un premio, carai. Xa. Menos mal que te temos, Esteiro. Se non me ensuciaríamos la camiseta do cruceiro. Sí, ben, gracias. Non hai para tantas. Queres outro? Non, grazas. Que ben se está aquí. Alegro de que collese o día libre. Eu. Non quero que te preocupes por min, estou ben. Se ti non tes medo, eu non o teño. Ai, non poderían ser así todos os días. Un día así, pero todos. Un aburrimento, non? Bo, xa me parecía a min. Se non traballas, faltache algo. É que aquí parecemos dous xubilados. Juegan por atrás. Hoxe lín que hai maneiras moito mellores de empezar a xornada que lendo o horóscopo. Visto, pareceme unha observación moi acertada. Que che pode pasar se te collen estragando o grafiti do outro? Cago na cora que vos pariu. Ostras, que facemos? Seguimos facendo. Que nos raca. Vándalos! Pero isto non é Beirut, é Vigo, unha cidade levantada polas obras, azotada pola crise económica e tomada polos hip-hopeiros, os traseiros e os grafiteiros. E iso sin contar a situación actual do Celta. Non, ese tamén intocable. E vostede é unha raposa de moito carácter. Agradeceríalle que atase a lingua e guardase para vostede todas esas procacidades. Pero ese por quen se ten? É Kiko. Por min como se é o Papa. Quen tivo os santos collóns de meter esta aberración supersticiosa na miña sección de pasatempos? Non sei onde está o meu home. Non sei nada dos seus negocios. Nin sequera sei se está vivo ou morto. E se sabe algo, non creo que se vaya da lingua pola conta que lle trae. Quen é? Celia Lago, a muller de Caribe. Xuntaron o gato e mailo rato. Unha inspectora de facenda casada cun branqueador de cartos. O problema non ten unha solución inmediata.